en todo caso o Partido Popular perde un. Lógicamente o que toca agora eh obviamente non En primeiro lugar, gustaríame agradecer a todos os interventores, todos os apoderados, por suposto aos 27 membros da candidatura do Partido Popular de Santiago o seu traballo, a súa ilusión, o seu compromiso coa cidade. E iso é o, a primeira cuestión que gustaríame trasladar esta, esta noite. Por suposto tamén, probablemente cando remate o escrutinio, haberá máis de 14.000 veciños de Santiago que confiaron unha vez máis no Partido Popular. E, polo tanto, o noso agradecimiento a esa confianza. Esperamos estar á altura da confianza depositada por eses veciños e esas veciñas. Eh, acabo de felicitar ao gañador destas eleccións, ao señor Buallo. Eh eh por lo tanto, pois eh lógicamente tamén felicito a súa candidatura. Nos mantenémonos como segunda forza no concello e eh, por lo tanto os eh, veciños, as veciñas acaban de decidir co seu voto que non somos a forza que liderará a oposición na Casa do Concello, no Pazo de Rasoi, nos vindeiros catro anos. Tamén esperamos estar á altura desa responsabilidade. Tamén teño que decir, con total claridade, que non son uns bons resultados para o Partido Popular de Santiago. Nos saíamos a este a esta competición para gañar e gobernar. Eh, e iso pues non vai poder ser. Por lo tanto, o único que agardamos é é es que ao longo destes vindeiros catro anos os veciños e as veciñas fagan unha millor valoración do noso traballo na oposición. Ofrecimos durante toda a campaña un programa para acadar un cambio na nosa cidade e o que hoxe reflicten os resultados electorales é que non haberá un cambio en Santiago de Compostela. Cambia a cabeza na alcaldía, pero non cambia o signo político eh, ao goberno desta cidade. Tamén gustaríame decir que ao longo da campaña nos percibimos eh, unha sensación positiva na rúa, eh, unha boa pois, eh, receptividade dos veciños e das veciñas ás nosas propostas, aos nosos encontros, pero está claro que houve un efecto de ola socialista alleo a Santiago, de carácter serral en Galicia e en España, que, lóxicamente, beneficiou o señor Bugallo. Eh, tamén nos creemos que o noso traballo ao longo destes anos de oposición, de oposición a Compostela Berta, deixando ao descuberto a súa in, absoluta incapacidade para gobernar, pois eh, beneficiou tamén a candidatura socialista, e acabou por desaloxar do goberno de Santiago de Compostela a Compostela Berta. Tamén teño que decir que lamentamos que, a pesares das nosas reiteradas chamadas ao voto útil, que ese cerca de 2.000 ou incluso máis, cando peche o escrutinio, votos a Ciudadanos e Vox, se tiveran perdido porque de concentrarse eses votos na candidatura do Partido Popular estaríamos prácticamente na mes, no mesmo apoio electoral que tivo o señor Buallo. Por lo tanto, de concentrarse os votos do centro-dereita, os votos do cambio no Partido Popular, teríamos un resultado moi semellante ou incluso superior ao resultado que tivo o señor Buallo. Eh, por lo tanto, o único que resta nesta noite e a partires de hoxe é eh, valorar de xeito colectivo o resultado e eh, e eh, ao respecto dentro do noso partido con responsabilidade e eh, abordar este novo esta nova etapa de liderazgo da oposición no pazo no pazo de Raso.